O alcalde de Lalín, Xosé Crespo, mantivo un encontro co xerente rexional do Catastro en Galicia, Benito Bericochea Miranda, para analizar as liquidacións que abona a P53 os distintos concellos polo imposto de bens inmobles de características especiais. En concreto, Bericochea comprometeuse a realizar unha revisión dos importes actuais e realizar as correccións oportunas para que os concellos reciban as liquidacións correspondentes ao tramo real da autoestrada, que no caso dos concellos de Lalín e Dozón poderían supoñer un incremento superior aos 300.000 euros anuais. Crespo puntualiza que o obxectivo é buscar todas as posibilidades existentes para que as economías municipais incrementen os seus ingresos, sobre todo nestes momentos nos que a crise económica está a afectar dun xeito especial as facendas locais.